arranca o curso escolar cunha Xunta de Galicia pasiva ante as demandas da comunidade educativa para acadar un protocolo acorde coas necesidades derivadas da pandemia. Queremos un inicio de curso que garanta que os centros educativos son lugares seguros e libres de calquera improvisación educativa ou sanitaria por parte da Administración. Queremos máis medios e recursos para abordar as necesidades provocadas pola pandemia tanto no ensino presencial como no telemático. Reforzar os equipos docentes e non docentes, reducir a ratio das aulas e aumentar o financiamento dunha educación pública durante anos deben ser a nosa prioridade. Por todo isto, Esquerda Unida súmase á reivindicación da comunidade educativa por unha volta á escola segura e apoia a folga convocada polo Sindicato do Ensino que conta co respaldo do alumnado e das familias.